Trátase dunha bella reivindicación dos veciños da zona que despois de moitos anos farase realidade. Este bello edificio da subestación eléctrica de Vilalonga vai ser derrubado. O Concello de Sanxenxo e a empresa eléctrica chegaron por fin a un acordo. Este edificio que está a nosas espaldas, pois se lle vai a ceder ao Concello gratuitamente, con un espacio de uso deste terreno onde nos encontramos. O Concello tense que encargar de derribalo e de acondicionar todo isto para ganar un espacio público para a utilidade dos veciños de Vilalonga. Colaborar con el Concello y de adecentar esta zona y de que este edificio que había quedado en desuso pueda pasar pues al disfrute de los vecinos y con esa marquesina que también era muy necesaria. Porque entre os plans do Concello está instalar unha parada de autobús neste novo espazo que se gaña para o público. Nós, vendo o sitio, viñemos aquí varias veces a ver os xa cos técnicos, e nós somos partidarios de que a parada de autobús, que para non ocupar, digamos, o vial para a hora de tránsito dos coches, pois o carril desplazar un pouco para aquí á acera e facer un sitio mellor aquí para unha parada, non? O sea, que sea un sitio máis cómodo. Este pode considerarse un primeiro paso no proxecto de soterramento ou mesmo supresión desta estación subeléctrica, unha opción que está enriba da mesa dende hai tempo e que os técnicos xa están a estudar. Eso se va a estudiar y bueno, y ahí una vez que estudiado, pues lo que las administraciones establezcan, ¿no? Hai un compromiso de mirar se se pode de alguma maneira ben soterrar ou ben sacar daqui. Ese é un tema que se está mirando desde xa fai uns meses. A demolición desta parte da subestación prevese a partir do mes de agosto.